Hoxe ides coñecer a Lito. Eu son unha persona que non son orgulloso, entende? Eu o que quero é ter amigos, andar pola calle e que te saluden, que non te andan señalando co dedo. Quero vivir ca xente, que vexen como persona que eres. Eso para mí é o orgullo máis grande que podo ter. O conserxe de Ponte dos Brozos toda unha vida ao servizo do Atlético Arteixo, máis de 20 anos traballando por e para o club, ás veces de xeito altruísta, directivo, adestrador da base, conserxe, de todo menos futbolista, por cuestións técnicas. Fixen de delegado, fixen de entrenador, fixen de todo, do que había que facer, porque collemos aquel un grupo de amigos de cando foi a segunda vez, e entonces, pois, bueno, había que facer algo de todo. Xogou o fútbol vostede? Sí, xoguei ao fútbol. Mal, pero xoguei. De que xogaba? Pois xogaba de defensa, sí, no Club de Mar de Callón. Chegada a máis que merecida xubilación, o Arteixo decidiu homenaxealo esta fin de semana. Ese é o mellor regalo que me puderon facer. Non caeu ningunha bágua de emoción ou que? No, unha non, caeron varias. Sí, se fora unha sola non pasa nada. Ainda me quedaron hoxe pola mañá pensando do que me fixeron. E con el falamos no 11 galego 116 co obxectivo de dignificar figuras como a de Lito, porque sen toda esa boa xente que axuda os nosos equipos, o fútbol que máis nos gusta estaría completamente orfo. A que persoa do voso club vos lembra a historia de Lito? Seguro que pensastes nalguén do voso equipo. Para coñecelo un chisquiño máis, tedes a conversa completa duns 10 minutiños na nosa canle de YouTube.